Imos coa información deportiva. Regresa a terceira Federación Femenina e a Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro desplázase ata Vigo para medirse ao Lóstrego. As boirenses afrontan a parte final da temporada co obxectivo de sumar os máximos puntos posibles. A terceira Federación Femenina non se disputa dende hai case 3 semanas e tras este último parón da competición regresa a Liga para disputar as derradeiras 3 xornadas. A Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro regresa ao verde para medirse nesta ocasión ao Lóstrego a domicilio. As boirenses afrontan o tramo final da campaña coa tranquilidade de ter pechada a súa permanencia hai xa varias xornadas e co obxectivo de disfrutar sobre o verde e de sumar os máximos puntos posibles. O Boiro é agora mesmo sétimo ao sumar 25 puntos e para loitar polo sexto posto que agora mesmo ocupa o Bergantiños é preciso facer pleno e agardar que as carballesas pinchen algún encontro. É unha categoría equitativa, te conta que moitos dos equipos que están na hora nacional viñen de primeira galega, onde moitas veces o ano pasado enfrontámonos contra eles, entón é un equipo equitativo. Sí que hai equipos como Vitoria de Coruña ou Celtas que destacan en outros, é normal, teñen unha infraestructura moito máis grande que nós, pero non diría que é unha diferencia abismal entre uns equipos e outros. De feito, os puntos, pense que non é moita diferencia entre uns equipos e outros, entón é moi equitativo. De feito, as Celtas B e o Vitoria da Coruña son os dous primeiros clasificados na terceira federación. Costounos moito enfrontarnos contra eles, teñen moita infraestructura, teñen moita plantilla, que onde a plantilla sí que se nota bastante nos descansos, no agotamento, lesións, onde nós temos unha plantilla moi corta, donde se nos falta algunha se lesiona, algunha está cargada ou algunha ten gripe, pois notámolo bastante. Outro dos equipos que está a firmar unha gran campaña é o Lóstrego, rival desta fin de semana da Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro. As viguesas teñen 38 puntos e chegan a este partido da xornada 20 con inercia positiva, logo de vencer o Val por 5-0. As boirenses, que puderon descansar e recuperarse físicamente, queren dar a sorpresa no novo mirador de BAD e disputarlle o triunfo ao Lóstrego. Para iso deberán ser sólidas en defensa e aproveitar as ocasións que xeren. Ademais, queren volver á senda do triunfo despois de perder na última xornada disputada ante o Victoria Fútbol Club. Este domingo 12 de abril, Lóstrego e Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro veránse as caras sobre o verde do novo mirador de BAD a partir das 4 da tarde.